espallouse de tal xeito por todo o país que xa formamos parte desa campaña máis de 200 centros, o que supuxo mobilizar polo menos a 40.000 alumnos e alumnas e, por tanto, levar o famoso cartaz a 40.000 establecementos, non? Por tanto, correspóndeme o orgullo de presentar nesta tarde aos responsables desa campaña, que está a ser considerada como a campaña de dinamización lingüística de maior éxito, máis viral desde a historia da normalización da lingua na Galiza, que sobre todo a súa importancia radica en que o propio alumnado é o protagonista como técnico de normalización. Eles son Arcadio González Nova e Alberto Pombo. Empezo por Arcadio. Arcadio é licenciado en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela, posúe o grao profesional de Música na especialidade de saxofón. Empezou o seu labor profesional como interino percorrendo distintas localidades de España, Aracena, Zaragoza, Carriñena. Posteriormente impartiu docencia durante 3 cursos no IES Cursal de Alxeciras, onde se fixo cargo da xefatura do Departamento de Formación, Avaliación e Innovación Educativa. Dende o curso 21-22 é profesor de Filosofía no IES Rafael Dieste, onde se fixo cargo o curso pasado da coordinación do equipo de normalización e dinamización da lingua galega e que acolleu tamén este ano a sesión inaugural, a xornada inaugural do programa 21 días co galego e máis. Sí, o curso pasado. O curso pasado, perdón. Ademais de docente, Arcadio é músico. Nos últimos 20 anos formou parte de diferentes grupos musicais, Annie Hall, Niño e Pistola, Os Amigos dos Músicos. Esta última banda é unha banda de Ourense, coa que publicou 2 discos e gañou o premio Martín Kodax da Música en 2017 a mellor banda pop e o premio MIN de Música Independente en 2020 ao mellor disco en galego. Continúo por Alberto Pombo, licenciado en Filoloxía Galega e doutor en Estudos Lingüísticos e Literarios con mestrado en Pedagogía e en Literatura, Cultura e Diversidade pola Universidade da Coruña, na que tamén é membro do Grupo Illa de Investigación Lingüística e Literaria. Comezou na docencia ocupándose do Centro de Estudos Galegos da Universidade de Extremadura e impartindo cursos en diferentes facultades do Estado español, tamén de Portugal, de Brasil, de Irlanda, de Austria e da China, non me equivoco, non? Na actualidade é profesor tamén no IES Rafael Dieste e, ademais de docente, Alberto é fotógrafo con obra gráfica publicada en revistas como Dorna ou Campo de los Patos, a outra non a vou decir porque creo que é alemán. En 2014 publicou o libro de fotografía artística Autorretrato e tamén é traductor de poesía, músico de rock metal. En 2017 obtivo unha residencia artística no Writers House of Georgia. Sí. En 2021 obtivo o premio 1000 Primaveras pola promoción da lingua galega entre a mocidade outorgada pola Comisión de Técnicos e Técnicas de Normalización Lingüística por Galeguízate e acaba neste mesmo mes, na 5ª edición destes premios, que ven de recoñecer a 4 novos proxectos de normalización lingüística. Aquí tamén se fala, foi un deses proxectos por ser un programa que busca implicar o alumnado na promoción da lingua no seu contexto social. Ademais, acaba de saír en Xerais o seu libro Verso e Acordo, nacido da súa tese de doutoramento, Verso e Acordo, relación entre literatura galega e música 1960-2000. Benvidos os dous, grazas por aceptardes o convite da CIGA Ensino e da SPG e vamos a escoitalos. Graciñas antes de máis, tanto o convite da CIGA, da SPG, como... Poñémolo. Ok. Escoitase ben? Ben, achégome máis ou escoitas así? Vale. Decía eu que agradecer antes de nada o convite da CIGA, da SPG e tamén a vosa presenza aquí, que ten bastante mérito nun día de tanto calor e tanto sol. Seguramente habría outros planos máis interesantes que escoitarnos a nós. Nos temos unha presentación relativamente informal na que imos ir alternando o turno de palabra e tamén me fai moi feliz que vexo por aí caras que formades parte de Aquí Tamén Se Fala. Supoño que tal vez algúns dos que estedes aquí coñezades o proxecto, pero por se non, pasa por fa a seguinte. Basicamente Aquí Tamén Se Fala é unha campaña de dinamización que, como a outras, pon o foco no alumnado
pero faino desde a idea de que diferentes referentes do mundo da cultura se sumen a ela para darlle unha capacidade viralizadora que despois comentaremos, que era unha das intencións, e tamén na necesidade de crear unha serie de espazos de prestixio. Como vistes, o título da conferencia chamase Giuliani tamén fala galego, é unha alumna nosa, así que damoslle paso a ela. Giuliani Godoy, que é alumna de primeiro de bachillerato, modalidade de humanidades. Digo que es humanidades, non? Sabes que todo o mundo que se recientes agora, pero que es humanidades. Atención, porque Juli, en cuanto a eso, inicia unha campaña con Alberto Pombo, a que le damos un saludo, e o maravilloso desta alumna é que estás exenta de galego, que es de Venezuela, estás exenta de idioma, de galego. Sí, yo llegué hay un año, unos meses, llegué aquí y desde el principio supe que quería aprender a hablar galego, que quería conectar con la tradición, de las ciudades, de todo. Pero estás exenta, ¿cómo es que estás? Que sea, en otras cosas, pero está aquí amandando a veces. Y sí, dices que sí. Fue una experiencia increíble, una oportunidad para mantener la tradición de las ciudades, de los galegos, de la lengua. Siento muy agradecida de formar parte de la campaña, realmente. Así es que yo me emociono más rápidamente. Mas ainda seguimos aquí, al final empezar a pensar, resistir alemán. Ben, entón un pouco, pon a seguinte, porfa. Graciñas. Cando eu chego a Dieste, este é o meu segundo ano no Rafael Dieste, estiven antes con compañeros que están por aí no Instituto de CE e antes no Instituto de Oleiros e antes noutras etapas educativas diferentes á secundaria, realmente presenta unha realidade como a que acabades de ver. Por exemplo, despois centraremos un pouco máis neses datos, pero na clase da que formaba parte Giuliani o ano pasado, que foi cando chegou e, en consecuencia, cando eu a coñecín, falamos de que nesa aula había 11 exentos de lingua galega. A realidade do noso instituto, como estades vendo aí, ten unha cota de casi, non 33%, de alumnado migrante. Non son datos que teñamos claro, pero tamén a través de falar coa secretaría, etc., creemos que en porcentaxe pode ser o instituto de toda Galiza con maior taxa migratoria. E isto para nós representa unha oportunidade. Ao final é un instituto con moitísima diversidade lingüística, mas entendede tamén que esa oportunidade moitas veces non recae sobre a lingua galega, no sentido de que estes rapaces adquiren como primeira lingua o castelán e moitas veces pois xa poden desenvolverse con esa lingua. Entón, isto vai provocar unha serie de accións das que imos ir falando a continuación, mas que parten desta idea de que o noso instituto é diverso e estes rapaces necesitan, como decía Giuliani, que Giuliani é un exemplo dos moitos alumnos que temos no noso centro, para a súa integración. Reparade en que moitas veces, cando chega calquera alumno pois exento da materia, etc., hai unha especie de xustificación de amabilidade de recibilos en español para integralos, etc., cando no fondo o que provoca neles e nas súas familias é a idea constante, perpetuar a idea de que son de fora, non? E eles propios son conscientes desa idea de estranxeiría, que son xente que chega aquí pois para facer súa tamén a nosa cultura e sumar pois máis color e máis diversidade en todo iso. Entón, por exemplo, vedes aí unha representación das linguas do instituto. Estas linguas están no noso instituto, mas probablemente haxa máis e haxa linguas familiares ás que nós non chegamos. Non sei se consiguen verse os nomes. Por exemplo, aí tedes linguas como o Edo, non, que forma parte pois de alumnos de Nixeria, pero tamén temos Ñegatu, Tehuelche. Sería mentir decir que cando chegamos ao instituto a segunda lingua era o galego, porque polas taxas migratorias que temos, por suposto tamén de América Latina, contribúen ao español, mais o Wolof é unha das linguas máis faladas no noso instituto pola emigración que procede pois, de Camerún e Senegal, nomeadamente. Entón, nesa aula que eu facía referencia, por exemplo, a de cuarto da ESO C, onde estaba Giuliani, o 80% do alumnado, e pensade dos números que dou,
procede de fora, procedía de outras realidades. Dentro deses, 11 directamente estaban exentos. Entón, aparentemente, e na experiencia que pois, tamén moitos de vos teredes como docentes, había unha previsión de que eses rapaces pois, non se engancharan a materia, porque tiñan eses anos de, digamos, de exención, que motivados nun grupo no que hai esa forza tamén a respecto do castelán, bueno, pois non quixesen entrar. E o certo é que funcionou. E funcionou porque formaron partes desa realidade do proxecto e as súas familias, a través da campaña, que explicaremos a seguir, tamén puideron entrar e sumarse e sentir, pois, de alguma maneira, que formaban parte de algo que estaba a ter, pois, certo recoñecemento. Si, eu atopeime o curso pasado coa xefatura ou a coordinación do Departamento de Normalización, de Dinamización Lingüística, coordinación dos equipos. Eu, como se dixo antes, prácticamente acababa de chegar a Galicia. Eu son de aquí, son de Ourense, estudiei aquí a carreira, o instituto e todo, pero nunca traballara como profe aquí. Polo tanto, non tiña moita experiencia no traballo da normalización e da dinamización lingüística da lingua galega. Cando me propuxo o equipo directivo do centro, que tamén creo que é importante dicir que sempre nos apoyaron, que nos continúan apoiando moito en todas as iniciativas que propoñemos, en esta en concreto, eu collín con moita ilusión ao departamento e ao equipo, precisamente porque a realidade plurilingüística, multilingüística, plurinacional, diversa, coa que nos atopábamos no noso centro, creía que nos daban oportunidades de facer cousas moi importantes, e que nos daba como unha serie de recursos humanos por parte do alumnado, das familias, que nos podía permitir facer cousas moi interesantes. Eu comecei a principio de curso tratando de pensar algunha acción para traballar por aí, pero xusto no primeiro mes ou mes e medio recibimos unha chamada dunha das estrelas da dinamización da lingua galega do país, como Pilar Ponte, e propúxonos a participación no programa do 21 días co galego. Entón isto, de repente, que se propoñan un programa que está feito, non, que ten xa pois uns pasos que tes que ir dando, facilita moito as cousas, porque de repente a min o Departamento de Normalización e Dinamización ese ano xa estaba cumplida a memoria, xa estaba todo feito, non tiña que facer moito máis, aplicar o 21 días e para adiante. Estivo moi ben, creo que foi un impulso moi interesante para o centro, porque fixo que moito profesorado de galego e de outras asignaturas, de outras materias, se involucrase no traballo do equipo de dinamización e permitiunos facer aí como un músculo pois moi interesante. Para min, ademais, que non tiña a formación ou a experiencia na dinamización e na normalización lingüística, tamén foi de gran axuda. Por iso, tamén reivindicar estes programas un pouco que de alguna maneira están asentados e que permiten ás veces facer traballo moi interesante nos centros. Pero, bueno, aplicamos o 21 días, a cousa foi ben e tal, moi contentos, moito traballo para os de galego, sobre todo, para min igual non tanto ao final, pero bueno, cando chegou o último trimestre, Alberto, nas súas aulas de cuarto da ESO, chegou con unha idea que era colocar cartaces por negocios da contorna, que cada alumnado de cuarto colocase, se comprometese a colocar de 1 a 3, máis ou menos, e despois sacar unhas fotos, poñelas en redes, en Instagram. Eu dixenlle que sí, porque tamén me pareceu unha boa maneira de encher a miña memoria do Departamento de Dinamización Lingüística, o sea, que eu tive moitísima sorte. A min viñeronme todas as actividades dadas, subíme nos distintos carros que foron aparecendo, e a cousa foi fantástica. Aprendín moito nese primeiro ano, serviume para coñecer moitas das dinámicas de xente como Alberto, como Pilar, que levan
anos traballando activamente pola dinamización e normalización da lingua galega. Esa acción do Aquí tamén se fala naceu nese último trimestre, e agora, bueno, Alberto explicarávos un pouco cales foron as directrices principais que fixemos nese último trimestre, sobre todo cos cuartos da ESO, no que, recordo de novo, había un cuarto con 11 alumnos, con 11 estudiantes exentos, e con un porcentaxe de 80% de rapaces que eran de fora do Estado, e que probablemente fora un das aulas nas que mellor funcionou a iniciativa. Ben, pois entón, un pouco a campaña nace así, nace nunha aula. Antes, Sofía xenerosamente facía alusión á formación en pedagogía e sabedes que moitas das cousas que se recomendan son pois evitar os exames, non? E despois encontrámonos de fronte coa realidade onde, pois, nunha materia, no meu caso, como a lingua e literatura galega, exixen pois, de determinadas probas escritas. Entón, dentro de ese modelo que tampouco nos encaixaba moito dunha peza de literatura obrigatoria, non? Que podía ser guía desde as aulas, mas había que encontrar unha serie de modelos. Entón ofrecemos a posibilidade de que os rapaces saíran do centro, que tivesen unha experiencia real, que entendese un rapaz tanto galego como de orixe migrante o que é o traballo que se fai todos os días desde as dinamizacións lingüísticas do país, dos diferentes sectores, sexa a través de concellos ou sexa a través de centros de ensino, e aí nace a campaña. E a campaña nace con esa intención primixenia que decía Arcadio, que era que cada rapaz tivese un compromiso mínimo, é dicir, que asumisen estas tarefas, que as coñecesen, o que é ir porta por porta. Entón, isto nos obrigounos tamén a preparar os rapaces dentro das aulas do que podría ser unha experiencia real, comentarios negativos que poderían recibir ou como desenvolvela, ou que non se estendesen demasiado cando van interrompir a unha persoa que está traballando no seu salón de beleza pois con unha chapa de 10 minutinhos. Sí, perdón, cando me contaba Alberto ano pasado, decíame que ele facía unha especie de teatriño ali na clase, que sacaba así, porque tivese un pouco máis de confianza, entón o rapaz iba co seu carteliño, imaginemos que este é o cartel, non que eran azuis e tal como están aí, iba o cartel como se fose Alberto da frutería, entón me decía, ora, viña dunha campaña de inacción lingüística, e que Alberto dicía, non quero rifas, deixame en paz. Claro. Entón, esa formación en oralidade, que ao final é unha formación en discurso oral, que forma parte dos currículos de lingua galega, de moitas asignaturas, das competencias transversais, bueno, de todo o que temos que facer, tamén se estaba traballando aí. A min pareceume moi interesante naquel momento ese aspecto da campaña. Era un pouco idea, e tamén era obrigar aos rapaces, reparade, tanto neste teatrillo que mencionábamos, como ao sair polas rúas, a coñecer a realidade e a practicar o galego, quer decir, non facían unha campaña de dinamización español, eles aí non cumprían. Ben, o caso é que no que decía antes da integración das familias, reparade que, por exemplo, nós somos profesores na Agra do Orzán, que é un barrio cunha densidade de migración das máis altas de toda Europa, con moi poucas zonas verdes, é dicir, é un espazo que está absolutamente lotado de negocios, mas eses negocios están rexentados tamén por familias migrantes. Entón, de repente, que un rapaz entre, que un rapaz que probablemente sexa, ou que pode ser non galego, ou dos que van nese grupo, etc., che trae un cartaz, non te exclúa de participar nunha campaña de dinamización do galego, porque nós o que entendíamos era, tal vez, pois, penso, por exemplo, no kebab de Pakistán que temos ao lado do instituto, que o propio fillo e alumno noso, de repente está dentro, de repente participa de eso, non queda excluído. Entón, si ese señor non o fala, de momento, bueno, os clientes que podamos parar aí, si o facemos, non? Entón, comezou a ter certo estímulo. Os primeiros números, creo que faláramos de poñer 100 cartaces, reparade que era o que se facía en cuarto da ESO, eles pareceronlles poucos. Entón dixeron, estamos falando da terceira avaliación, xusto no final, e un proxecto que se envolveu en semanas. Entón eles marcaron 300, mas mesmo así superáronse os 500. Nos chegamos a publicar 500 por deixar un número redondo nas redes sociais, e isto motivou, que é o que é interesante, unha serie de chamadas. A primeira delas, da profesora Dulce Fernández, que é profesora no Instituto Eusebio da Guarda, que nos pedía que podía facer ela para colaborar. Entón, a nós aí xa, e outros que se foron sumando, non lembro a primeira, a Arcadio máis a min xa se nos, non, como iluminou algo a idea de se cadra podemos convertir isto nunha campaña nacional. Hai que dicir que desde o primeiro momento chegou a prensa polo noso instituto
e en todo momento estivo moi presente que quen tiña que falar de todo isto eran os rapaces. Precisamente, Giuliani, que aquí é un exemplo, puido ser Oliécer, ou puido ser Andrés Calderón, ou puido ser calquera dos outros nosos alumnos, se cada a primeira sorpresa que recibín o profesor é que esta rapaza que estaba exente e que levaba 3 meses e medio na Galiza nun contexto onde todo o alumnado fala español, a familia fala español e o barrio fala español, e nunha entrevista co periódico 15.000, que forma parte do colectivo El Español, animouse a falar coa entrevistadora, Laura Mateo, madrileña, mantendo ambas a conversa en galego. Entón aí vimos que o modelo podía dar resultados, que se podía estimular de alguma maneira a rapazada. Do mesmo xeito, creo que é necesario mencionar que había uns modelos ou unhas intencións previas de crear colectivos do alumnado. Por exemplo, teño a fondo o compañeiro Miguel, cando eu estaba en C, xa se intentara crear co alumnado que eu tiña o que se chamou colectivo xa, e que chegou a facer unha acción, e que, como mencionaba Sofía no principio, mesmo en Oleiros xa se intentara crear un colectivo. Cando digo se intentara, saiu adiante, pero non tiveron estes desenvolvementos, non? A mención que facía o Mil Primaveras tiña que ver con un proxecto que se chamaba Galeguízate, e Galeguízate eran uns mozos e unhas mozas que pretendían dinamizar a través da lingua galega. O interesante dese proxecto, non me vou meter nele só para que se entenda, é que chegou a pandemia, non se puido acabar de desenvolver, mais os rapaces manteñen aínda hoxe as redes sociais, son rapaces de terceiro ou cuarto de carreira que siguen facendo cousas. E aí xorde esta posibilidade, que nós, co noso alumnado, neste caso, como eu tiña, digamos, entender que de alguma maneira os medios de comunicación comezaron a prestar moita atención á rapazada de cuarto de ESO, pero eu dou clases en segundo da ESO e daba clases tamén nun agrupamento de primeiro que querían participar. Entón, para non metelos, digamos, a remol deste proceso, criamos unha campaña que tiña que ver coa banda sonora do curso. O primeiro que se fai é que se crea unha playlist, e aí, nese contacto que decía Arcadio que fomos facendo, entendede que eu acabo de chegar ao centro, entón tamén empezamos a ter máis contacto na terceira avaliación. Aparece esta posibilidade, sumada á anterior, de empezar a encontrar vías de colaboración. Sí, aí cando xurde esta acción que Alberto fai cos rapaces de segundo, nos que facían unha playlist, pero despois, se vedes, hai pequenos textos aí que son por que recomenda cada rapaz a cada un dos grupos. Entón recomenda a un grupo porque ten esta frase nesta canción que me gusta moito, ou porque teñen uns ritmos que me encantan, por o solo de guitarra, ou polo que sexa. Se me permites interrumpir, un pouco por ver o que decíamos do papel do alumnado. A miña idea como profe era que fixesen unha selección musical guiada, eles non coñecen a música galega, e a miña idea iniciática era rancia, se credes, era que fixeran unha biografía a respecto das bandas para poder mostrala nos corredores, etc. Mais os alumnos de cuarto son os que me dixeron, a mí eso non me interesa nada, agora, por que teño que escoitar este tío? Entón, esta exposición, que despois circulou por outros institutos, acaba recollendo frases, vedes por aí, probablemente mellor que a mí, os nomes, non? Que era as razóns polas que recomendaban, é dicir, acabou sendo unha recomendación entre iguais. Sí, entón aí cando ven este tema da música empezamos a falar máis tamén, pois eso, porque o curso avanza, coñeceste máis, non tes un pouco máis de relación, coñeces máis tempo, empezamos a ver que temos Alberto máis eu temos en común, bueno, moitas cousas, pero algo que é moi importante que é a música. Aos dous nos gusta moito a música, os dous tocamos en grupos, e aí vemos unha posibilidade de abrir unha nova porta, unha nova sección no Aquí tamén se fala, que ten que ver coa música directamente. A idea que se nos aparece é facer grabacións de artistas e que sexa o alumnado o que reciba a formación para poder facer esas grabacións. Entón, nós empezamos a pensar como queremos artellar todo isto, é dicir, como podemos facer para que o centro, que ten apenas o equipo da radio, de Radio na Biblio, que son 5 micrófonos, unha mesa de son, un repartidor de cascos, 4 cascos e pouco máis, como pode facer para poder gravar. Entón, o primeiro que pensamos é que hai un aspecto moi importante en todo isto que ten que ver con esta parte da música, que é a parte
paixoal, o sea, a capacidade para transmitir a emoción de algo que che gusta moito, que ocupa moitas horas da túa vida, que, como dixo unha vez Martiño o dos Homens, a música ten que ser algo máis que un hobby. Se ocupa tanto tempo na miña vida. Eu son profesor de filosofía, é o que me dá de comer, pero levo toda a miña vida tocando en grupos, tocando un montón de horas ao día. Alberto, igual, é algo máis que un hobby, é algo que forma parte da túa vida como unha paixón que non podes botar fora. E iso, transmitirlo ao alumnado, se fose outra cousa, pois habería que facer outra cousa. Se nos gustase o teatro, pois faríamoslo con teatro. Se nos gustase a fotografía aos dous, que lle gusta a él e a mí non tanto, pois faríamoslo con fotografía ou pintando o que sexa. O que quero dicir con isto é que creemos que o proxecto funciona tamén porque a nós nos encanta, porque a nós nos gusta moito e transmitimos esa paixón ao alumnado. Eu penso que cando tiña 15, 16 ou 17 anos e no meu instituto me levasen a gravar, pois non sei, naquel entón aos Diplomáticos ou a Vítor Coyote ou o que fora, que me encantaría, que estaría emocionado por poder coñecer a xente que está facendo música, que vive a música e que poden gravar a Grande Amore, como gravamos outro día en Burela, e Grande Amore esta fin de semana estaba tocando en Madrid e a fin de semana anterior estaba tocando en Sevilla, en Granada, en Murcia. Eso conta os rapaces están aí grabando. Entón, despois desta pequena inflexión sobre a paixón e as emocións, que é moi importante, a idea era como podemos facelo. Porque claro, gustanos a música, pero non somos profesionais do sonido, non sabemos gravar. Entón, pensamos en facer obradoiros con profesionais do sector. E pensamos, ocurrísenos varios nomes, e os que ao final fixeron este proxecto con nós son, na parte de sonido, Tomás Ajeitos, que ten un estudios a Ponte en Roxos, en Compostela. Ali gravaron dende Xavier Díaz a, Kepa Junquera ou Terbutalina, grupos de rock and roll tamén, en fin. E no vídeo, Alberto Castaño, que ten o estudio... Axencia Gay e o estudio de grabación Santa Cruz Estudio. E que fai campañas de publicidade de vídeo audiovisual para marcas dende Estrella Galicia, o Deportivo, a nivel profesional. Entón, poñer o alumnado en contacto con profesionais dese sector que lles fan obradoiros, aproveitamos aí o tema dos grupos de traballo que permiten costear unhas horas de formación, aí sacamos un pouco de cartos para poder organizar iso e facer os obradoiros de 6 horas cada un con cada un deles, que os dous fixeron máis horas ao final, porque a xente tamén cando ve algo que funciona tamén se implica máis, pero en principio eran 6 horas de formación cos rapaces, con un grupiño de 12, 15 rapaces, claro, porque os obradoiros eran obradoiros prácticos e non se poden facer con 30, como todos sabemos cando traballamos nas aulas. E aí fixemos esos obradoiros, hai algunhas fotos aí con Alberto arriba ou con Tomás abaixo nas grabacións, e sempre coa idea de manter esa liña un pouco de profesionalización, é dicir, que o traballo que fai o alumnado sexa un traballo que tende cara uns estándares de alguna maneira profesionais, é dicir, que polo menos se atopen nesos entornos profesionais e que vexan como traballa un profesional e que eles intenten tamén traballar con esas técnicas, con esas dinámicas profesionais. Aí tamén nos axuda un pouco a nosa propia experiencia no eido da música, eu cos distintos grupos cos que toquei, o contacto con estudios de grabación, etc. E Alberto polo seu traballo tamén en imaxe, para medios de comunicación, no Portal Galego da Lingua, en La Opinión, Diario Liberdade, etc. É dicir, saben poñer a nosa experiencia tamén en como funcionan esos entornos profesionais para poder transmitirlo ao alumnado e que eles incorporen esos estándares un pouco de calidade, de intención profesional a esos produtos que están facendo e que seguimos facendo. De feito, nesta liña do que está comentando Arcadio, reparade en que de repente formar parte do equipo de dinamización da lingua galega, que estaba constituído nun momento inicial por, non sei, 7, 8 rapaces, son os rapaces que primeiro seleccionamos, xa que voluntariamente tamén dedican algún recreo ou os seus esforzos a intentar dinamizar, de repente reparaden que teñen obradoiros de formación profesional, obradoiros que mañán poden estar postos nos seus currículums, e se estades, por exemplo, vendo a foto da grabación con Darío, Eliezer e Tomás, que lles dá o obradoiro, pensade que esa é unha sesión que se fai pola tarde, fora do horario escolar, nunha praza, para gravar os ataques campe, ou se reparades na foto de Sara,
de Sara Piñeiro, está sendo entrevistada por Telecinco e tamén está sendo entrevistada porque cando veñen os medios de comunicación o foco ponse nos rapaces. Ou se reparades na entrevista de abaixo, que non sei se se consigue ver, é Giuliani precisamente entrevistando a SES. Pensade que eles cando ven esa montaxe que pretende ser profesional, estáse facendo nun instituto pola tarde, nas súas horas, as horas de lecer. Entón, onde quero chegar é que de repente, e se me permite o coloquialismo, de repente no noso instituto, cas características que dimos ao principio, ser do equipo de denominación da lingua é o guai. É, de repente, o que ten peticións para entrar, o que exixe, e isto enténdase ben, comportamentos modélicos, digo todo isto, e porque estamos entre docentes, bueno, pois porque tamén apartamos a un rapaciño, bueno, por cousas de nenos que tiveron as súas discusións, entón era como, bueno, hai que reflexionar sobre isto. É dicir, chegamos ao punto en que entrar en galego no noso instituto e con esas características é pois o mellor que che pode pasar dentro do noso instituto polos obradoiros, as saídas, ou o que estaba comentando agora, non, de gravar a Grande Amor, e pensade que foi unha xornada que saímos ás 9 da mañá do instituto e chegamos ás 7 da tarde, despois de ir a Burela, despois de ir a Ares e despois de ir a Ferrol a gravar distintas bandas. No, o vídeo. Ah, sí. Pedimos ayuda a Barcelona. Pues yo soy Oliver, vivo en la Sagrada Familia, un barrio muy agradable, ¿no? Muy bonito. A mi familia es de Venezuela, me gusta mucho de Venezuela. Llevo aquí ya 5 años, a mi nai y tal, son con mi tía. Pues aquí en Coruña me gusta estar con los amigos, ir a jugar al fútbol, no, instituto, ¿no? O pareja. A mi nai tengo galego, empezó desde que se ve prácticamente, cuando empecé a colegio. Mi primera vez con Alberto Pombo, un profesor muy bueno, inspiró a hablar galego, más de lo que se falaba, bueno, increíble. O comienzo de aquí cuando se para, ¿no? La campaña es muy guay porque tenemos varios talleres de audio, vídeo para grabar los artistas, ¿no? Galegos. Es muy guay, es muy fascinante lo que estamos haciendo. ¿A dónde podemos llegar ya? A mi familia en Venezuela está encantada con que usted aquí también se fala. Están esforzándose para falar galego. Gusta-lhes moito verlo por la tele, por que sexa, están moi orgullosos. Bueno, chavales, se estáis pensando en falar galego, facedelo, é unha lingua moi bonita, moi enriquecedora, estáis sempre benvidos para falarlo. Hai que decir que este vídeo non o montamos nós. Montou o Novo Normal, digo, porque temos a elegancia de se os alumnos falan ben de nós non poñernos, entón é unha disculpa de eu non montei iso. Comentarvos brevemente, por exemplo, o caso deste rapaz. Este rapaz leva aquí 5 anos, eu coñecí no ano pasado, no seu 4º ano, el procede do estado de Sucre, da cidade de Cumaná, e até aí era un pouquiño onde sabíamos, ele está se criando pois aquí con familiares, está como vistes no vídeo, non, separado de súa nai, o que sempre é unha experiencia traumática, e este rapaz, que aí non o di, mas que está conectado con algo que diremos despois, o seu soño é gravar, porque xa ten, non, esta formación é gravar a Boyanga Costova. Entón, reparade, non, en que os propios gostos de un rapaz que non coñecía a música galega, de repente é un referente no noso instituto dentro da creación de todo isto. Pero contaba unha anécdota moi pequeniña, que nós este ano fixemos unhas xornadas de portas abertas, que eran para pois, que os rapaces que están na primaria poidan vir coas súas familias a coñecer o centro. Pero Oli encontrou que ese cadro era un momento bonito para avisar a súa tía. Oli xa está no centro, non? As xornadas non eran para el. E veo, e estivemos falando, e a tía estive contando pois, que Oli estaba moi emocionado con todo isto e que estaban moi felices. E nese día, Oli contoume unha historia, que era que eles son de Cumaná, do Mar Caribe, pero non son da cidade de Cumaná, son dunha aldea, e que súa nai, no orgullo de ver o seu fillo falando galego e desde esta distancia, comprou unha televisión para poder mostrarlle aos veciños. Por eso o neno di, cando salgo na tele, el refírese a iso, ainda que este rapaz estivo en Cadena SER, El País, está tendo experiencias profesionais. É unha estrela, Oli. Totalmente. Entón, refírome que, reparade tamén agora desde o punto de vista das familias, a promoción da lingua galega tamén é unha oportunidade profesional para a integración, pois para modelos non saudáveis. Sí. Efectivamente, a nai de Oli está en Cumaná, Oli está aquí vivindo coa súa tía dende hai 5 anos.
e mandaron aquí a él para que teña unha oportunidade. 5 anos aquí e 2 anos en dinamización. Digo un pouco tamén polo galego, non? Que acabades de escoitar e no contexto que retratamos, que eso é tamén algo a ter en conta. Ben, vamos, por razóns de tempo, pasar un poquinho máis rápido nisto, se vos parece. A idea é que de repente todo isto e coas cousas que se van facendo convírtese nunha campaña nacional e probablemente moitas das persoas daqui pois xa coñezades algo. Foi a raíz daquela chamada, comezamos no verán a programar todo isto e temos unha serie de cousas claras do que queremos facer e é estender todo isto por outros lugares, pero non queremos pedirlo a ninguén. Entón, nos primeiros números, despois Arcadio vai falar diso, pero vanse sumando, creo que foron 6 centros, e despois 12, e despois 18. Pero foi un proceso moi rápido, no que, insisto, non... Hai por aí amigos e amigas que saben que non lles pedimos entrar, sino que pediron participar, que é parte tamén, non, de cando faz algo por vontade, por esa ilusión, por esa paixón que tamén tedes todos os que estades sentado enfrente, e decidimos convertirlo en campaña nacional. Vedes aí esa sección de cores, ese é o departamento de lingua galega, o propio espazo do departamento, refírome, decidiuse facer unha distribución non exactamente por concellos ou comarcas, pero sí que atendese a zonas de Galiza, non? Por exemplo, os de Pontevedra son todos granates, ou os da Coruña son todos azuis, que tamén sería, se cadra interesante mencionar, naquela primeira diapositiva que vistes que os había brancos, os había en branco e negro e os había azuis, bueno, ten que ver coa precariedade coa que nos movemos os equipos de dinamización da lingua e os departamentos de galego. En todo caso, nese traballo, nos, sin perderme moito nesta idea, contactamos, ou unha vez contactan con os nosos centros, damoslle unha serie de directrices, creámoslles un cartaz, cada cartaz onde o noso poñía campaña de dinamización lingüística do Rafael Dieste menciónase para que o rapaz vaya con orgullo co seu centro, polo tanto non pretende ser máis pins para nós, senón que o rapaz que leva o que pon Instituto de Fene pois sinta que é unha campaña que naceu no seu instituto e vai atinxindo pois eses números dos que ia falando Sofía. Pero, por outro lado, nesta idea nosa de profesionalización, comezamos de forma privada e sen compartilo cos outros centros a ter reunións institucionais. O primeiro que pensamos é, non sei se sabedes onde está o noso instituto, Rafael Dieste, os que coñecedes Coruña, hai o que se chama popularmente Rotonda do Pavo, que está pouco antes de chegar ao estadio de Riazor. Pode parecer a que non coñeza a cidade que non son dos institutos do centro, mas detrás do noso instituto é periferia absoluta, quero decir, non hai máis cidade detrás do noso instituto. Mas, como decía, esa proximidade ao estadio de Riazor fai que no noso instituto non haxa rapaces do Barça ou do Madrid ou tal. Os rapaces son do Dépor, entón temos clarísimo que a primeira acción que temos que facer nós para estimular a rapazada e porque o profesorado non coloca ningún único cartaz, é dicir, son eles os que levan o mérito da campaña porque o fan eles, nos decidimos contactar co Dépor. Hai que decir que a reunión nos íamos con 2 peticións, dúas cosas que lle queríamos pedir, que se sumasen á campaña era unha delas, e saímos con 5 debido aos ofrecimentos que fixo o propio clube. Unha vez nós temos isto conseguido e antes de facelo público e tendo un pouco en conta o que a campaña xa adquire unha dimensión nacional, decidimos tamén pola nosa conta empezar a establecer relacións co Racing de Ferrol, co Celta, co Lugo e con outras institucións deportivas como Balonmán Cangas, Obradoiro ou outras que ainda non saíron, pois como Coliceo, Pescados Burela Rubén, etc., e que irán saindo. Unha vez temos conseguidas estas do fútbol, facémolo público e anunciámoslo a... Pois, por exemplo, penso na acción de Ferrol, aos 2 institutos que había na cidade de Ferrol, máis incluímos pois, toda a comarca Fene, Narón, Valdoviño, etc. Claro, lembrade que vos falaba de 2 peticións e que saíramos con 5, entón xa marcamos uns estándares de 5 peticións para o Racing de Ferrol, onde hai que decir que se ofrecen a aumentala. Entón, por exemplo, en maio, o Racing de Ferrol, por poñer un exemplo de entre todos os clubes que poderíamos falar, en maio van facer unha acción específica. Pensade que as persoas que vos guste o fútbol, as que estedes aquí, o Racing de Ferrol está no mellor momento da súa historia, coas posibilidades de subir a primeira división, e no fin da liga pensan facer algo dedicado nun partido á propia campaña. Temos despois un vídeo que vai mostrar Arcadio, pero que mostra, por exemplo, o compromiso do Dépor ratificando diante de 22.000 persoas, ou, se entrades nas nosas redes sociais, ainda que despois vamos ver algún fragmento, futbolistas dos equipos poñendo cartaces, etc. Unha vez conseguimos isto, tamén para nós é máis fácil a idea de ir petar na porta das institucións. Hai que lembrar aquí
por exemplo, no noso instituto, os números son públicos. O orzamento que controla un departamento como o meu, con 5 profesores, no que outros tantos tamén dan aulas de galego porque non temos profesorado suficiente, son 349 euros anuais. E somos dos departamentos que ten maior orzamento. Entón, entendede que é moi difícil desenvolver unha campaña nacional, e estou falando de pagar fotocopias, sin acudir ás institucións. Novamente, facemos unha serie de reunións que inclúen a Secretaría Xeral de Política Lingüística, con que nos reunimos ata en 3 ocasións, coa Deputación da Coruña, o Concello de Coruña, etc. Mas todo ese proceso, bueno, pois é para sacar cosas como estas que levaredes vos adiante, é dicir, poder facer publicidade da campaña e que as institucións apoien onde non apoian tradicionalmente económicamente. E aquí quería contar unha moi breve anécdota que a nós, en algún momento, cando levedes as libretas que deixamos aí para vos, veredes que atrás aparecen o nome dos institutos participantes, e non está completo porque somos 200 e aquí debe de haber 190. Mais houve unha chamada que eu recibín un venres pola noite dunha profesora na aula hospitalar dos hospitais da Coruña, pois nenos con cancro, con enfermidades que están, bueno, pues, en fin, xa coñecedes como é esa realidade, tristemente. Pois decía que eses rapaces pediron tamén entrar na campaña. De alguma maneira nós, despois falaremos dos resultados, do se compensou ou non compensou, mas aí xa compensar. Quero dicir, se hai rapaciños que, novamente, sin ningún tipo de puntuación e sin ter por que querer participar nesto, deciden que eles tamén queren, entón nos creamos tamén materiais para eles e os hospitales da Coruña tamén lucen esa campaña. E finalmente, unha cosa que tamén fixemos, ou unha cosa que tamén nos sorprendeu, é que nos comezamos concibindo isto como unha campaña de institutos públicos, acabaronse sumando concertados, algún privado, concibímoslo como unha campaña de secundaria, acabaron entrando centros de primaria, e acabamos coincidindo cunha campaña, decía, das primeiras etapas, acabaron entrando os FPs e as universidades, e hoxe en día é unha campaña nacional con todas as letras e en todos os termos, e que, bueno, nós aínda non recollemos o resultado final, mas efectivamente barallamos que haberá máis de 50.000 espazos galeguizados e sendo moi fracos nos números, moi conservadores, máis de 25.000 rapaces participando de forma activa, repito, porque os profesores non poñen ningún só cartaz. Fixar un pouco o que son os tempos da campaña. A entrada as conversacións co Depor, co Racing de Ferrol, co Lugo, que foron os primeiros clubs, co Celta, que nos costou máis, obviamente, porque é un club de primeira división e foi difícil chegar á interlocución con alguén que tivese capacidade de maniobra. Deronse antes de que acabase o ano, antes de que acabase decembro, o mes de decembro. A reunión co Racing de Ferrol creo que foi o 26 de decembro. E antes de que acabase o ano, antes de que acabase o mes de decembro, tivemos as reunións co clubs deportivos e tiñamos a 150 institutos dentro da campaña. E tiñamos feitos os obradoiros de grabación, de son e de vídeo. E tiñamos grabada a primeira actuación, que foi a de Lucía Aldao, actuación entrevista, que publicamos xa en redes sociais, en Instagram. A volta de Navidades nos tivemos unha segunda reunión, porque tiveramos xa unha primeira reunión ca Secretaría Xeral de Política Lingüística, na que lle presentamos todo o que tiñamos. Tivemos unha segunda reunión en xaneiro. En xaneiro é cando recibimos un impulso tremendo con un vídeo que é un vídeo que nos envía Viggo Mortensen, no que el saúda a campaña e mostra o seu apoio á campaña. Claro, aquí neste momento nos subimos este vídeo ás redes sociais e de repente os números do impacto en redes, en prensa, dispáranse e multiplícanse dunha maneira moi bestia. Dende ese momento o foco está en nós, xa non soamente a nivel de país, senón a nivel de todo o Estado e incluso a nivel internacional, porque hai medios de comunicación internacionais, como por exemplo a Argentina, que recollen esta noticia. Empezamos a ter peticións de entrevistas por parte de Televisión Española, Galega, Telecinco, esto sai na Sexta.
periódicos como El Mundo ou outros periódicos de tirada nacional publican o vídeo nas súas webs, co cal nos podemos ter máis ou menos en redes sociais un impacto entre TikTok e Instagram deste vídeo que pode ser de 600.000 visualizacións ou 700.000 ou así, pero claro, as visualizacións que se suman nas páxinas web dos diarios que suben o vídeo son millóns de visualizacións. Entón, incluso se buscades en Google Viggo Mortensen, hoxe en día siguen saindo como noticias destacadas a súa participación na campaña. Isto o que nos provoca que temos que xestionar todo ese foco de comunicación. E o que nos temos claro dende o principio é que esta é unha oportunidade para que os rapaces que forman parte do equipo de dinamización sexan os que lideren a comunicación do proxecto. Entón, sempre que nos piden unha entrevista, nós o que dicimos é que teñen que ser os rapaces os que teñen que falar, e por eso nos vídeos que hai nos que falan na Cadena Ser ou na Galega ou en Telecinco, nese caso que sai aí, son sempre eles os que falan. Este é un dos obxectivos da campaña, que os rapaces sexan os que lideran a comunicación e os que lideran todos os procesos que hai, como son os procesos de grabación, de contacto cos artistas, son eles os que lles escriben correos os artistas para facer esa labor de producción, de ver que día vamos a gravar, a que hora vamos a gravar, cal é a instrumentación que vas a traer. Obviamente todo isto está supervisado e controlado por nós, pero eles son os que en primeira persona fan todo isto. Tamén tivemos que crear, obviamente, unhas autorizacións especiais para a protección dos dereitos de imaxe dos rapaces, non solamente as que temos no centro, senón outras, digamos, que se fan solamente para a participación, aquí tamén se fala galego. Claro, este foco que nos ven con este saúdo de Viggo Mortensen, o que nos fai tamén a nós é dar un paso, o sea, poñernos a ese nivel, de alguna maneira, de expectativas, e empezar a pensar a campaña de comunicación o grande, digamos, con ningún tipo de límite, de alguna maneira. E aí veñen tamén parte dos obxectivos e resultados que conseguimos, e ao final a capacidade que acabamos tendo para contar no noso aquí tamén se fala, con toda esta xente. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te dices? Hola, soy Viggo Mortensen. Hola, son James Ford. Hola, son Eduardo Sáenz de Garzón. Hola, son María Vázquez. Hola, son Tamar Novas. Hola, amigas y amigos, son Real Copeiro. Hola, somos Rapas. Hola, son Amalia e non son galega, pero gustame toda a xente que coñezo de ali e quería mandarlle un saúdo e un bico grande. Ya sabedes que aquí tamén se fala galego. Así que eu, como bueno, falo galego. Ali onde eu estea, non importa o lugar do mundo, tamén se fala galego. Por eso aquí tamén se fala galego. Aquí tamén se fala galego. Tamén se fala gallego. Sempre que foro, tamén falo galego. Por iso, tamén falo galego. Por iso hoxe en Galicia, onde estea, tamén falo galego. Unha certa enorme. Un pouco reducindo, tiñamos por aí algunhas diapositivas que tal vez non vexamos, pero que podo introducir así en diagonal. Por exemplo, unha cousa que nos leva a todo isto, aparte desa profesionalización da campaña, é a tentar aproveitar as oportunidades. É dicir, si a viralización de alguna maneira desperta o interese provoca unha serie de accións e, desde logo, unha reacción no noso alumnado, por exemplo, temos unha serie de vídeos que son con directores de cine, directores e directoras de cine, Jaione Camborda, Oliver Laxe, etc., que nos intentamos xa unilos de cara aos Mestre Mateo, coincidiu coa Semana dos Goya, coincidiu con algún deses actores, Tamar Novas ou María Vázquez foron nominados e premiados, e a idea é que nós aí creamos unha serie de modelos tamén escritos. Por exemplo, cando facemos algún vídeo, de momento estamos facendo os textos, de momento, insisto, pois parte do equipo do profesorado. A idea é crearlles unhas pautas a rapaces que non coñecen modelos de comunicación en prensa para que no futuro poidan continuar. Volve a diapositiva que toca. Esa.
ou queres non mostracho de Vigo, non? Sí, sí. Vale. Ben, entón chegados a este punto, e eu para ir concluindo as miñas intervencións, vou dicir só unha cousiña máis, a primeira pregunta que nos correspondería é valorar si, alén de toda esta cuestión, si queredes mediática, si a campaña funcionou. Si atendemos aos propios obxectivos que marca para os centros a Secretaría Xeral de Política Lingüística de promoción do galego entre o alumnado, sí. Si pensamos, por exemplo, si no noso instituto se fala máis galego, sen dúbida, hai vídeos do noso Instagram de rapaces sendo entrevistados pois por Teba Chacón ou Kiko Novoa, onde eles falan de que non se falaba galego no instituto e agora comeza a haber unha serie de espazos. Nesta liña, si valorar en termos positivos que se creasen espazos de prestixio para a lingua galega, poñeo como exemplo. Nos temos lista de espera no equipo de animación da lingua e agora mesmo 30 rapaces. Hai 30 rapaces porque non queremos que haxa 600, quero dicir, porque se trata de que os 30 que hai asuman unha serie de compromisos, unha posición tamén diante dos seus compañeiros de respeto e bueno, pois, apreciación da diversidade das linguas. En fin, sin estendelo moito máis. Non pretendendo ni moitísimo menos facer con isto, como decía antes, pois colocarnos un pin na solapa, si consideramos que a campaña tivo un impacto real na sociedade, nos barrios, nas familias e, sobre todo, no noso alumnado, que é un alumnado, como sabedes, adolescente. Nada, por rematar, un par de cousas. As accións realizadas un pouco no equipo resúmense en 4 bloques, que son os que están no Instagram, cada unha das letras das iniciais da campaña, que son os audos dos referentes, por un lado, as campañas cos equipos deportivos, as grabacións que facemos dos artistas, e despois pequenos vídeos nos que sacamos crónicas daqueles que funcionan como crónicas daquelas accións que fai o equipo de dinamización, como por exemplo, pois a visita ao campo do porque nos permitiu despois ir á rolda de prensa e á zona mixta. Eso permitiu ao alumnado ver como funciona un entorno profesional, porque a sala de prensa do Deportivo hoxe en día é de terceiro, bueno, o que sexa, a división na que estén, pero unha sala de prensa que está preparada para recibir pois, un equipo Champions League, de primeira división. Entramos ali, sí que tendo moita presencia mediática ao Depor, entramos, os rapaces entraron, e había 3 cámaras de televisión no fondo, redactores que estaban redactando xa as crónicas nese momento, conexións en directo de diversas radios, e despois a zona mixta na que a directora de prensa do Deportivo, que sempre nos tratou dunha maneira excepcional, se dirixiu aos rapaces agradecéndolle a súa presencia ali. Entón, todo iso, nós tamén sacamos vídeos que resumen todas esas accións e tratamos de facelo ao momento, o día seguinte ou 2 días despois, e tamén intentamos marcar ao alumnado un pouco esa liña. Por rematar, xa, o final desta campaña vaise dar o 7 de xuño na Praza da Tolerancia ou Praza de Náutica, coñecida comúnmente ali no barrio, que é o epicentro da cidade escolar, que xunta os barrios de Labañoa, Gradorzán, é un pouco onde estamos. É un festival de música que organizamos dende o instituto, no que van a participar pois Grande Amore, Boianca Costova, Leria e Lontreira. Creemos que non hai un precedente de algo así, dun festival organizado por un instituto público, nun barrio obreiro, cunha densidade de población altísima. Facémolo sobre todo para que o alumnado do noso centro e as familias e o barrio se sintan orgullosas do centro no que están, sobre todo, porque en moitos casos sufrimos algúns prexuízos debido precisamente a situación na que está o centro, o barrio que pertence. Queremos rachar con todo iso porque non se axusta a realidade, non son máis que prexuízos. Este Grande Amore fomos a gravalo outro día, estaba tocando en Madrid, todo o seu repertorio en galego. Bueno. Sí, nada, concluímos aquí, simplemente decir que tedes información e vídeos que podedes ver nas nosas redes sociais e que isto marca un pouco, como estades vendo, a liña de futuro sobre a que queremos traballar. É unha liña profesional, é un festival profesional, non é un festival no centro, é un festival que se organiza desde un instituto, e a nosa intención é seguir traballando de cara ao ano que ven, digamos, a campaña dos cartaces para nós morre, pero inicia unha nova etapa conectada coa música e o audiovisual. Grazas pola vosa presenza aquí. Gracias.